Fernández de Plata Andrade. Nació en Chapela de Empresa Galega para demostrar que los galegos y las galegas éramos quen de crear industria nosa en importancia mundial. Comenzaron a andar los mares aquellos buques que manufacturaban e ultraconservaban o peixe, os primeiros da historia, e o primeiro deles o lemo, nome noso como o do asteleiro onde se fixo, Ascón. Logo viñeron o Souto Maior, o Andrade e outros tantos que eran nomes de nós, que eran as nosas mans navegando os mares do mundo, facendo Galiza, inmensa internacional, Galiza alrededor de sí. E Galicia foi tamén o nome do buque que antes foi o Habana, e de novo a historia de Galiza e os galegos indo e vindo. Así me dou Pescanova, entre nós, para nós e por nós. E cando dicimos por nós, hai que falar dos homes e mulleres que deixaron os seus corpos da construcción desta empresa. Calquera delas ou deles podería ser o que inspirou o monólogo do bello traballador de Ponce Emilio Ferreiro. Construímos Pescanova botando horas no lombo e tamén botando horas na conxura dun convenio colectivo digno. Pasamos anos e inventaron a organización. As empresas corrían a patria para só ser capital. Máis capital interesado. Especulación, acumulación, número. E nesa locura de acumular sin humanidade atopamos a desaparición de 3.000 millóns de euros a máis da dirección que comezou a globalizar a empresa en ilusións imposibles. Novamente foron os traballadores e traballadoras as que mantiveron a empresa o seu silencio e colaboración, porque sentían que a empresa era tamén delas. E a ría que a sostén era tamén deles, por recheos e arpostadas que romperon a parroquia tamén eran delas, tamén se quixeron para que Pescanova medrara en nós, con nosos cartos e con nosos corpos. Viñeron en todos os bancos a converternos en números, a pretender converter a nosa historia e a decentos de familias nun libro de contabilidade. Viñeron a dicir que só contan as débedas que outros crearon e nós deberemos pagar dun xeito ou outro. E venen a negociar dende Madrid falando de competitividade e dicindo que Pescanova agora é nueva Pescanova. Así, o español por diante, porque o noso xa non vale. Porque nós xa non valemos e agora debemos cobrar un 30% menos para que os bancos rendabilicen as súas propias débedas e os nosos impostos seguen a desviar cartos para a súa nueva Pescanova, a que xa non queren nosa. Oxo, todo esa pela contesta nas rúas, nas súas rúas, que Pescanova non é nova, que foi e será nova, será a nosa pesca, e seremos todos nós as que unha vez máis a saquemos adiante. E repetimos, compañeros e compañeras, Pescanova é nosa! Compañeiros e compañeiras
que tamén están traballando, porque están no seu turno de traballo, a xente, o personal de Pescanova, é basicamente personal traballador. Aquí, neste espacio, podedes observar unha gran diferencia, como as naves da esquerda están apagadas, aí é donde está a dirección, aí é donde está o problema, e nas naves da dereita, nas naves da dereita están producindo, porque aí é onde está a clase traballadora, que é a que está levantando esta empresa. Para fechar o acto, propoño un gran aplauso para todos os compañeros e compañeros que siguen aí, o Pedro Cañón, aguantando esta empresa. Gracias por todos. Gracias.